Todo preparado en Noia para acoller a 37 edición do Rally Berberecho de Noia. A cita, unha das probas con maior soleira das que se disputan en Galicia, terá lugar xa esta vindeira fin de semana, os días 14 e 15 de abril, baixo a organización da Escudería Berberecho e a Federación Galega de Automobilismo. O rally constará de 10 tramos cronometrados, 6 deles diferentes, dos que 4 serán a dobre pasada. O venres pola tarde disputaránse os 2 primeiros tramos, mentres que o sábado celebraránse o resto. É unha proba que comezará o día 14 de abril, que é o venres, con 2 probas cronometradas, 2 tramos cronometrados que serán pola tarde, e continuará durante toda a xornada do sábado, día 15, con 2 tramos a doble pasada pola mañán e outros 2 tramos pola tarde. Este ano facemos como novedade un treito máis o viernes, faremos 2 tramos a unha pasada, o primeiro o de Altos Patiño, que discorrerá polos concellos de Lousame e Noia, e despois o tramo urbano xa como as últimas edicións de Transportes El Jaime, e o sábado, como dixo Laura, 4 doble pasada, pola mañán Bruma Kayaks, no concello de Outes, e Queiro Metal en Mazaricos, e pola tarde Pavimentos Noia en Lousame e Noia, e Excavaciones M. Rodríguez, que discorre pola cercanía do Tambre. Pechadas xa as inscricións con 120 equipos participantes. Destaca a presenza dos actuais campións galegos, Víctor Senra e David Vázquez, co seu Citroën C3 World Rally Car. Tamén estará Luis Penido, co Hyundai i20 R5, ou Alberto Meira, co Skoda Fabia R5. A proba terá ademais un carácter solidario, xa que unha parte da inscrición irá destinada a Fundame, unha organización de ámbito estatal orientada a fomentar o coñecemento e investigación da atrofia muscular espiñal e a mellora da calidade de vida dos seus afectados e familiares. Dende a organización do rally e tamén dos concellos colaboradores, convidan a achegarse esta vindeira fin de semana a Noia e a súa comarca para presenciar esta proba deportiva. Xa é un evento, diría eu, non só supramunicipal, senón incluso supracomarcal, non? Na medida en que tamén Mazaricos, que pertence a outra comarca, bueno, pois tamén está implicado de alguma maneira, non? Creo que é sobrada a experiencia, o éxito, a importancia que ten esta proba dentro do calendario galego, e creo que con esta magnífica organización, pois unha vez máis vai a ser un éxito. Esperar que as condicións climatolóxicas acompañen tamén no desenvolvemento da mesma.